primeiro lugar, a agradecer a Radio Galega e a ti en concreto, Luís, que hoxe nos ofreces o teu programa para todo Galicia. Cea é un municipio, un concello, creo que é moi atractivo. Temos aquí dúas cousas, entre outras moitas, pero que resaltan, que o Mosteiro do Seira, algúns dicen con boa razón que é o Escorial galego, e lóxicamente temos uns veciños e uns habitantes de Cea que loitan día tras día por levantar cada vez máis o pogo co seu traballo, cada día ofrecendo máis e máis a todos que chegan e pasan por este concello, exaltando, pois, como non pode ser de outra maneira, o pan de Cea, que creo que a máxima deste concello. José Luis Valladares, alcalde, en un minuto peche você de programa. En primer lugar, dar gracias a Radio Galega, como non, como decía Enrique, a Luís Rial por ter a gentileza e a amabilidade de estar esta noite a golfa aquí con nós, departindo estes minutos en vísperas xa da festa de exaltación do pan de Cea. Aproveitando a oportunidade que me brindas para empezar este programa, quero dicir a toda a xente de Ourense, de Galicia, bueno, de algunhas partes máis, que se chega aquí a Cea o domingo 2 de xulio, concretamente mañá, que aquí serán ben recibidos por cada xente do povo de Cea. É unha xente amable, é unha xente cariñosa, é unha xente que sabe respetar e tratar a xente que nos visita dunha maneira especial. Eu creo que vai pasar un día moi fermoso aquí con todos nós. Bueno, espero e confío que unha vez que nos visite por primeira vez, pois volvan a repetir a experiencia, porque eu creo que vai pasar moi ben no campo da Saleta de Cea, onde se celebra a 15ª exaltación do pan de Cea. Señoras e señores, o dixo o señor alcalde, eu diría, cando digo alcalde, é que debe ser certo. Aquí rematamos. Falta minuto e medio. Xa en Santiago me poñen a sintonía do programa e din que estamos en límites. Permítanme que esta noite desde Cea teña unha semblanza moi especial, que afaga o carón de Rosana, de Sonia, de Rocío, de Loli, de Isa, de Cristina, de Melania, que afaga o carón de todos vostedes, señores convidados, que tiveron a paciencia enorme de estar aquí connosco 2 horas. Empeza a facer un lixeiro viruxe en Cea, ese viruxe da noite, ese viruxe dos amigos, ese viruxe que me gusta ter na miña terra que se chama Galicia. Señoras e señores, gracias pola súa atención. Si conseguimos que durante 2 horas disfrutaran, nos daríamos por satisfeitos. Dende Cea, boas noites, Galicia.